Bueno, moi bo día a todos e benvidos a esta, bueno, a última sesión plenaria do ano 2025. A orden do día, o primeiro punto, a aprobación da acta da sesión anterior, de data 21 do 10 do 25. Algo que aportar ou que alegar? Non, esa parte está ben. Bueno, procedemos á votación, aprobase a acta do día 21, vamos a favor de aprobarla. Unanimidade. Se me permite, quería dicir unha cousa antes de empezar nos siguientes puntos, se me dá a palabra. Digo. Bueno, queríamos manifestar públicamente o desacordo ca forma que ten de convocar os plenos e como consecuencia anuncio que non continuaremos nesta sesión plenaria, non? Este pleno foi convocado o día 23 a 1:10, 1:15 da tarde, víspera de noite boa, de Nadal, é prácticamente como un día hábil, porque o fin de semana tampouco é hábil e, polo tanto, non nos dio tempo a ver toda a documentación da maneira que sería pertinente. A situación tamén resulta bastante máis grave se temos en conta que o que se traía hoxe aquí a debatir era os orzamentos do ano 26 para este Concello, que desde o noso punto de vista creo que é un tema importante porque move todo o que sería o presuposto tanto económico. É un tema tan importante que nos últimos 3 anos, desde que o coñezo, vostede nunca aporta nada. Ben, iso é o que usted pensa, non? Entón, xa lle digo que calquera punto, dos puntos que faltan... Se me permite, e se teño toda a palabra, eu quería rematar, de acabar as miñas conclusións. Digolle que calquer punto dos que veñen agora, do orden do día, se non tuvo tempo de revisar toda a información pola data que é, que, bueno, que o pleno coincide un día antes do que estaba fixado, porque intentou respetar o que pediu o señor Robelle no anterior pleno de que nos ciñíramos a este día, pero mañá pois a interventora ás 12 ten un problema e non pode ser mañá, non pode ser o pleno o último martes do trimestre como estaba feito. Sí, ben, se me permite rematar calquer punto da orden do día, dos que se non tuvo tempo de ver, vais a aprobar en pleno, vai haber que publicalos no BOC, entón vai ter vostede 15 días a maiores para velos, relaxadamente, e poder alegar o que queira. Entón, eso non me vale de excusa. Non, efectivamente vamos ter velo a con detenimento, pero está que facer no período de unha exposición pública xa faceremos as propostas que creemos ou os escritos que consideremos oportuno. Pero que tamén é un pouco unha falta de respeto a nosa labor como concelleiros que nos dea a documentación todo este, porque son, a parte dos orzamentos, son 2 expedientes tamén económicos, que realmente non temos tempo. O que sí, unha cousa que usted acaba de dicir, que tamén é dicir que sí, que nos lo entregou xusto por media hora no tempo hábil. Vale, eso sí, pero é que hai documentación que tamén requiere un uso razonable de tempo para estudiar. Por lo tanto, este direito da información e participación non sei que usted cumpla, como acaba de dicir, no día, pois convocamos e ten un mínimo para lei. Non, requiere tamén un tempo razonable para poder estudiar. Vale. Entonces, con todo isto, como acto de protesta político-institucional, pois abandonamos a sesión, deixando constancia do que consideramos un procedente inadecuado e contrario ao funcionamento democrático deste Concello. Nada máis. Moi ben. Punto número 2 da orden do día, recoñecemento extrajudicial de créditos. Bueno, como xa todos sabemos, vos explicamos, está no expediente de gestión do 369, hai unha débeda, son non teña que levarse na cama, non. Ángel, de nudo embolado no que te meten, pero bueno, ou co que te usan. Increíble, continuamos coa orden do día. Reconocemento extrajudicial de créditos, traemos unha proposta ao pleno, temos unhas facturas pendientes de pago de 56.000 euros, entonces traese ao pleno recoñecer esta débeda para que se podan aplicar neste ano 2025. Bueno, é unha deuda do ano 2025, está informada favorablemente por Secretaría e Intervención
como deuda do 25 hai que cargala por lei no presupuesto de 2025, por iso hai que reconocer esta deuda, e dado que o que dixo o señor alcalde, como temos aplicación presupuestaria con cargo remanente, podemos facelo con cargo 25. Vale, bueno, pues votos a favor de aprobar o reconhecimento extrajudicial de créditos. 7. O punto número 3 da orden do día é a modificación de créditos. En base ao que falamos no punto número 2, o que hai que facer é unha modificación de crédito no presuposto para poder pagar esas facturas. Como ben dixo a secretaria no anterior, ten o aval da intervención do Concello, non hai nada máis. É informado favorablemente desde o punto de vista de Secretaría de Intervención e o único que se habilita é o crédito con cargo remanente, como dixen antes, para incorporarlo por unha parte na 161.461, orzamento de gastos, e no orzamento de ingresos, capítulo 8, artículo 87, concepto 87.000, 56.983,66. Vale, pois o que se trae ao pleno acordo é aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos e, segundo, expor este expediente ao público mediante inserción no BOP, o sea, vai a ter que estar 15 días publicado no BOP, polo tanto, para IPE que nos acaban de montar asuntos por San Amaro, pues non ten sentido, porque o que vamos a aprobar aquí vai ser a publicar, vai a estar 15 días no BOP. Calquer veciño, calquer persona pode alegar a pequeno. Entonces, bueno, pues, un paripé máis que íamos a facer. Votos a favor da modificación de créditos. 7. Punto número 4, aprobación si procede do orzamento xeral para o exercicio 2026. Bueno, o orzamento deste, o que traemos a pleno para aprobar é un orzamento de 1.177.000 euros, é un orzamento onde o 25%, ronda o 25% vai a inversión directa. Nestes orzamentos contemplanse 70.000 euros de renovación de carreteras municipales, 100.000 euros de renovación de alumbrado para a parroquia de Grixoa. O cruceiro xa está feito, quedanos o que sería Grixoa, Fondo de Vila e as Neves, e outros 50.000 euros para renovar todo o alumeado da parroquia de Beariz. Beariz. Dúas parroquias, Grixoa e Beariz. É que non sabía que había unha parroquia que se chamaba Beariz. Por eso dixen isto, me confundí. San Martiño de Beariz. Vale, San Martiño. Entonces, si todo surxe como temos pensado, pois no primeiro semestre do ano, salvo a parroquia de Andio, 100% do San Amaro estaría con alumeado LED, e temos previsto unha modificación de créditos en os finales de outubro, que ven sendo habitual na Diputación, pois usaremos esa modificación de créditos para a parroquia de Andio. O cual, no 2026, o 100% do Concello de San Amaro tería un alumbrado novo, que xa sabemos os problemas que nos dan, as chamadas que todos aguantades, de que se funden luces que se vai a luz. Bueno, pois o 100% do Concello no 2026 vai a quedar con un alumbrado novo, un alumbrado LED e un alumbrado eficiente. Despois vai unha inversión que ronda os 22.000, 23.000 euros, que vai a sumarse ao obradoiro do ano 2026, vamos a actuar na Escuela de San Fiz. Como sabedes, levamos actuado na Escuela de Eiras, arranxouse, na Escuela de San Ciprián foi das primeiras onde se cambiara toda a iluminación eléctrica e pintárase. Actuamos no local social das Neves de Grixoa, e este ano actuamos tamén no local social de San Amaro, que se usa de velatorio e de local de reunións para a planta de arriba, pero despois para o ano 2026 vamos a actuar tamén o 100% do obradoiro de albañilería vai a ser nese local. E aparte vamos a destinar maiores unha inversión para renovar a cuberta, porque ese local nada valería arranxarlo, poñer unha fachada bonita, pintarlo por dentro, si a cuberta ten moitos anos e hai que cambiar. Entón os técnicos aconsellanos que primeiro cambiemos a cuberta e despois actuamos por dentro. Vale, esa é a primeira línea, seguimos invertindo máis un 25%,
A segunda línea dos nosos presupuestos sempre nos preocupamos dos vecinos, é unha acción social. Entonces, seguimos coas axudas do colegio, que despois tanto nos aplica, nos contesta, non? Que as axudas, bueno, pues siguen os orzamentos igual que nos últimos anos. Temos axudas para libros, temos axuda para aula infantil e axuda tamén para a colaboración coa AMPA e co Fútbol Club Salamonte. E a terceira línea dos orzamentos é o que pensamos nós, que a parte dun concello de irse renovando e de ir mellorando, bueno, pues, queremos seguir tendo presencia, porque se fala de San Amaro e que a xente queira ir aquí. Entón, seguimos apostando a nivel cultural por o Entroido, seguimos apostando pola Ruta Cabalar, colaborando coa Asociación de Cabaleiros de San Amaro, seguimos apostando sobre todo as dúas accións máis potentes de promoción do concello, que son a Festa do Viño e o Festival Celta. Entón, creo que son uns orzamentos moi sensatos, moi razonados, donde estamos petando todas as portas para ter máis financiación, teñen todos os informes de tesorería, todos os informes de intervención, ok? Está informado favorablemente por Secretaría por Información. O que é definante, este orzamento, para que sexa aprobado definitivamente, hai que aprobarlo aquí, pero hai que expoñelo no BOC. Entón, vai estar 15 días exposto, repito, para que calquera persoa o vexa, calquera persoa poida levar. Entón, bueno, sabedes que non ten moito sentido que haga o que pasou ao principio. Bueno, non sei se tendes alguna dúda, se non, pues vamos a votar. Votos a favor de aprobar o orzamento do ano 2026. Sete. A ver, se queres decir algo. Sabes que o seu pleno é... Non, tampouco aquí. É unha maravilla. E nada máis, na actividade de control non hai máis asuntos, puxeron os seus decretos a disposición da oposición, e o último punto, robos e preguntas. A ver se nos quer decir algo, ou Ángel, xa que te meten Eu feliz Navidad a todos. xa que te meten neste embolado de deixar que aquí solos, porque, hombre, No, eu veño para gravar simplemente, nada máis. podían enfadarse e marcharse, pero, bueno... No, pero non se enfadaron, marcharonse listo. Bueno, pois, o mesmo, aproveitamos eso, rematar ben o pouco que nos queda do 25 e un feliz 2026 a todo o mundo. Gracias. Moi ben, gracias. Pues nada, levántase.